Ata 3 persoas agredidas polos charlíns nun enfrontamento cos medios de comunicación. A prensa facía agarda ás portas da casa familiar en Vilanova, agardando pola chegada do hospital do patriarca Manuel Charlín e do seu fillo pequeno Melchor. Os dous foron atacados a primeira hora desta mañá por dous encarapuchados que conseguiron entrar na vivenda. Que tal, boas noites. De contado vemos a secuencia completa desas agresións. Antes imos cos titulares. A policía de Rianxo detivo o presunto autor de varios roubos en vehículos. Os axentes colleron infraganti cando tentaba entrar nun turismo. Segue a polémica. O Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas cree que a súa intención de pechar as casetas da festa do Albariño ás 12:30 da noite busca manter a imaxe de calidade deste selo. Política Social incrementará os recursos para o servizo de atención no fogar. Anunciou o conselleiro nun encontro co alcalde de Boiro. Arousa Norte acollerá en maio o Campeonato de España Infantil de Voleibol. Disputaránse preto de 90 partidos nos 4 concellos. Miámolo en portada, ata 3 persoas agredidas polos charlíns nun enfrontamento cos medios de comunicación. A prensa facía agarda ás portas da casa familiar en Vilanova, agardando pola chegada do hospital do patriarca Manuel Charlín e do seu fillo pequeno Melchor. Pai e fillo foron atacados a primeira hora desta mañá por dous encarapuchados que conseguiron entrar na vivenda. A presenza dos medios de comunicación ás portas da súa casa non gustou nada aos charlíns. Esta mañá a prensa facía garda diante da súa propiedade en Vilanova despois de que o patriarca e o seu fillo Melchor tivesen que ser trasladados ao Hospital do Salnés tras ser atacados por dous encarapuchados. O patriarca dos charlíns accedeu á vivenda nesta furgoneta. Instantes despois, o seu fillo maior, Manuel, fixo o propio neste vehículo. Canda el, Noemí Outón, filla de Josefa Charlín, a que están a ver na imaxe, e Natalia Somoza Charlín, filla de Teresa Charlín. Instantes despois, Manuel Charlín dispoñíase a abandonar a propiedade perante a presenza dos medios de comunicación e despois de pedir que non se lle gravase, baixou do seu vehículo e encarouse cun dos fotógrafos. Os momentos de tensión non rematan aquí. Despois do primeiro enfrontamento, Manuel Charlín dirixiuse cara a unha xornalista que co seu teléfono móvil gravaba a escena. Despois de exixirlle que o gardase, colleu o teléfono e lanzouno ao chan. Acto seguido, Natalia Somoza recolleuno, volveuno a lanzar e acabou agredindo a outro fotógrafo. Esta é a secuencia recollida polas cámaras de Canal Rías Baixas. Despois destas violentas escenas, Manuel Charlín quixo defenderse. Dixo que a opinión pública está a xulgar a súa familia porque unha serie de televisión en alusión a Fariña está dando unha versión que non se corresponde coa realidade. Ustedes me condenaron con los, antes dos jueces condenaronme a opinión pública por culpa da prensa, porque nunca nadie vinieron a decirme, oye, vamos a ver, ¿qué feitos son estos? ¿Qué realidad es esta? Nadie. Escribieron o que quixeron. Non pode ser que isto en 30 anos non pasou e pasa porque unha serie de televisión está poñendo nombres e apellidos. Como lles estamos contando, estes feitos producíronse a chegada dos charlíns procedentes do Hospital do Salnés. Ata alí foron trasladados tanto o patriarca da familia como o seu fillo menor despois de seren atacados por dous encarapuchados que lograron acceder á súa casa. A Garda Civil xa abriu unha investigación. As forzas da orde están a traballar xa para tentar aclarar o ocorrido contra as 9 desta mañá na vivenda da familia Charlín. Dous encarapuchados armados con escopetas entraron pola forza na casa. Tras agredir primeiro a Manuel Charlín, os asaltantes tamén golpearon o seu fillo Melchor, que se iba á rúa coa cara ensanguentada pedindo auxilio. Ambos foron trasladados ao Hospital do Salnés para recibir atención sanitaria. No momento do asalto, a actual parella do patriarca tamén estaba no interior da vivenda. Sei que a muller deu liscado do inmoble, segundo apuntan algunhas informacións, saltando por unha fiestra. Os
dous asaltantes de orixe sudamericana deronse a fuga. Segundo as primeiras hipóteses, o móvil do ataque sería un roubo en busca de cartos en efectivo. Os presuntos ladróns actuaron con moita rapidez. En cuestión de apenas 5 minutos entraron na vivenda, golpearon os dous homes e saíron fuxindo. Ata a casa familiar desprazouse a Policía Local de Vilanova e a Garda Civil. No lugar tamén se persoaron efectivos da Policía Xudicial que xa se fixeron cargo do caso. O dos Charlins non foi o único clan da vella garda do narcotráfico arausán que hoxe volveu á actualidade. Esta mañá xentes da Garda Civil do Oviedo detiñan a outro histórico, a Laureano Oubiña. O capo foi detido en Cambados e, aínda que pouco despois foi posto en liberdade, coa obriga de volver a comparecer nun xulgado cando sexa requirido. Tras o arresto, Oubiña foi trasladado ao cuartel cambadés da Garda Civil, onde prestou declaración. Despois quedou en liberdade. Toda apunta a que o arausán está acusado dun delito de narcotráfico, pero se descoñece o alcance da investigación. Laureano Oubiña volveu ao Salnés despois de conseguir o terceiro grau penal en marzo do 2017, tanto pola súa idade como polo seu estado de saúde. Seguimos con máis actualidades en Novas sobre o paradoiro de Francisco José Martínez Pego, o veciño de Boiro, desaparecido o pasado sábado. Un grupo de voluntarios convocados pola familia realizou esta mañá unha batida polos montes de Escarabote próximos á súa vivenda. Familiares e amigos de Francisco José Martínez Pego participan nunha batida polos montes de Escarabote para dar con algunha pista que lles permita dar co paradoiro do home desaparecido dende o sábado. 5 días despois da súa desaparición, a familia de Francisco José Martínez Pego segue sen novas. Non contan con ningún indicio fiable do que lle puido ter acontecido dende que o sábado saíra dende a súa casa en Escarabote. Non sabemos nada, simplemente deixou a nota e non se lle volveu a ver. Ninguén máis o veu, é moi raro. Entón, como nunca fixo unha cousa parecida, nin nada, non estaba tomando medicación algunha que pudera fallarlle a cabeza, entonces non sabemos nada. Nas zonas nas que el solía estar, a familia xa peinou todo varias veces, entonces pois organizamos a xente que quixo vir para seguir buscando máis polo monte. Nós buscamos máis pola costa. E agora, pois, o que queda. Aínda que se trata dunha marcha voluntaria, posto que deixou unha nota de despedida, o seu entorno lembra que tan só levaba 15 euros, polo que creen que non puido ter chegado moi lonxe. El simplemente levaba 15 euros, o sea, con 15 euros tampouco se pode ir moito máis lonxe. Entón, como todos os dos autobuses están avisados, alguén o teria que haber visto xa, pero que ninguén sabe nada. Tragou na terra, literalmente tragou na terra. Nesta batida que se prolongou durante toda a mañá, peinaron a zona de monte ata a Mercé, tanto a pé como en coche, apoiados por voluntarios de Protección Civil. Vamos a arrancar daqui da Madalena, vamos facer do que é da autovía para baixo, pero hasta a Mercé, mirando aldeas, vai a ir Protección Civil en coches, revisar unhas fábricas, unhas casas abandonadas que hai por esta zona, e a ver, allá se estuvamos mirando polo paso por aquí, non encontramos nada, a ver hoxe se hai un puño máis de sorte. O rastrexo concluíuse en éxito, polo que todas as esperanzas están postas agora na investigación que está a desenvolver a Garda Civil, polo momento sen resultados que permitan esclarecer o caso. A Policía Local de Rianxo detivo un veciño da localidade de 28 anos como presunto autor de varios roubos cometidos nas últimas semanas en vehículos estacionados na rúa Rosalía de Castro, concretamente no aparcadoiro da piscina municipal. Os axentes sorprenderon o infraganti cando intentaba roubar no interior dun vehículo estacionado no aparcamento da piscina municipal. No momento da detención interviúselle tamén unha machada, ferramenta empregada ao parecer para cometer os feitos. Nas últimas semanas foron varias as persoas que denunciaron roubos no interior dos seus vehículos, que estaban estacionados nos arredores da instalación deportiva. Razón pola cal a Policía Local decidiu iniciar un dispositivo especial de vixilancia que finalmente deu os seus froitos. O detido, que responde ás iniciais RAB, ten 28 anos e veciño da localidade. Acúsaselle dun presunto delito contra a propiedade en grao de tentativa. Segundo informaron fontes policiais, o individuo actuaba seguindo o mesmo modus operandi no entorno da instalación deportiva a última hora da tarde e sobre vehículos con obxetos depositados á vista, téndose ademais coñecemento de que tamén se tiñan producido feitos similares en outros puntos da comarca. O prendido, o que lle constan antecedentes anteriores por feitos similares, foi posto xa a disposición xudicial no xulgado de Padrón.
O Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas insiste, o seu pleno aprobou cunha ampla maioría que as casetas da festa do Albariño pechen ás 12:30 da noite. Segundo o seu presidente, esta medida vai dirixida a manter a imaxe de calidade deste selo. Así as cousas, Juan Gil non pecha as portas a negociar co Concello unha posible ampliación, limitando, iso sí, a deriva actual da festa. O Consello Regulador reafírmase na decisión tomada polo seu pleno e a súa postura será que as casetas da festa do Albariño pechen ás 12:30 da noite. Así as cousas non cerran as portas a negociar. A quien corresponde tomar la decisión es al pleno del Consejo Regulador como órgano máximo de gobierno y eso es lo que hizo el pleno. Eso no quita que nosotros tengamos el máximo interés en negociar con el Ayuntamiento y con todas las partes implicadas y llegar a los acuerdos que convengan más para todos. Pero a nosotros no nos puede nadie discutir que tenemos la capacidad de establecer cuál es la línea de promoción que nosotros debemos y queremos hacer. O que teñen claro é que non están satisfeitos coa deriva da festa a máis multitudinaria da comarca de Osalnés. Consideran que esta medida vai na liña da política de calidade e da imaxe que buscan para o Albariño. Algo tenemos que hacer, no solamente el Pleno del Consejo Regulador, no solamente el Consejo, sino todos, para encauzar de alguna otra manera un poco en lo que se está convirtiendo la fiesta del Albariño. Y nosotros queremos estar ahí, pero sobre todo nosotros no queremos hacer nada que no nos corresponda hacer, que ponga en riesgo nuestro buen nombre y que ponga en riesgo incluso a la organización por meterse a lo mejor en sitios donde nadie nos llama. Que es estar a las 6:30 de la mañana con unas casetas abiertas sirviendo vino. Sobre a oposición da Asociación de Adegas do Salnés a fixar o peche ás 12:30 da noite, Juan Gil recordou que todas están representadas no pleno do Consello Regulador. En el pleno del Consejo Regulador están representadas bodegas pequeñas, medianas, grandes, viticultores, sindicatos y la opinión muy mayoritaria del pleno fue en la línea de la decisión tomada. Y las cosas aquí hay que decidirlas de acuerdo con la mayoría, que en este caso es inmensa mayoría. Yo no creo que a nadie vaya a dejar fuera de la fiesta del Albariño ni a bodegas pequeñas ni a bodegas grandes que quieran seguir estando. Así as cousas, recordou que os representantes do Consello Regulador e do Concello de Cambados están emprazados a un novo encontro vindeiro 30 de maio para achegar posturas sobre esta e outras modificacións na festa do Albariño 2018. Os viños Rías Baixas imparables nos mercados internacionais. Na actualidade son 102 as adegas que participan nos programas de exportación do Consello Regulador. Pecharon o 2017 cunha facturación de 36 millóns de euros, case un 8% máis que no 2016. 102 adegas, 36 millóns de euros e un crecemento de case un 8% respecto do 2016. Estas son as cifras que deixaron os mercados exteriores durante o 2017 a denominación de orixe Rías Baixas. Y las noticias año tras año son buenas y este año vuelven a ser buenas en el sentido de que hemos crecido en volumen de vino exportado, hemos crecido en el número de países a donde exportamos también. Hemos crecido sobre todo en el valor económico de nuestras exportaciones. A día de hoxe as exportacións supoñen máis dun 26% do volume total de negocio da ADO. Destaca ademais o elevado valor que acaldan os caldos de Rías Baixas, que chegan a un prezo medio de 5,49 euros o litro. El precio medio al que vende España, el precio medio, para que se queden ustedes con el dato, es 1,25 euros el litro. Nosotros estamos hablando de 5,49 euros el litro. O sea que yo creo que también es para felicitarse. Estamos en datos de precio de venta en exportación anteriores a la crisis. Estes datos sitúan a Rías Baixas como a segunda denominación española cun maior volume de comercialización de viños brancos no estranxeiro. Sorrueda supera estes datos. Non en van no 2017 a DO incrementou en case un 3% as súas exportacións, cun total de 6,57 millóns de litros de viño e chegando a 71 países. Podemos hablar de Qatar, podemos hablar de que nuestro vino ya está en Tanzania, Marruecos, países como Kenia, Bermudas, Islas Caimán, Aruba, Bielorrusia, etcétera. O sea que para que se vea un poco todo lo que es el dinamismo
del tejido empresarial de Rías Baixas. A conselleira do Medio Rural asegurou estar moi orgullosa dos resultados presentados polo Consello Regulador. Ángeles Vázquez destacou ademais o importante peso de Rías Baixas en Galicia. Falar de Rías Baixas é falar de case 25 millóns de litros de viño cualificado, cun valor económico no ano 2017 que ronda os 124 millóns de euros. Non é que só se consolide como a primeira DO de Galicia, sino que se consolida tamén no comercio interior como a segunda DO de España. Lonxe de perder folgos, a intención do Consello Regulador é apoiar a internacionalización das súas adegas. En este ano porán en marcha 8 plans promocionais específicos en Estados Unidos, Reino Unido, Alemaña, Irlanda, Países Baixos, Xapón, México e Polonia. A eles engadirán accións puntuais en países como Suiza ou Canadá. Bueno, máis, os Estados Unidos sitúanse como mercado fundamental para os viños de Rías Baixas. Case un terzo das exportacións realízanse a este país que segue moi de preto o Reino Unido. Por iso, como sucede co Brexit, dende o Consello Regulador ven con preocupación a política proteccionista que está implantando o novo presidente Donald Trump. Aseguran que para exportar é fundamental sentirse protegidos. Hombre, nos preocupa y nos preocupa mucho. Sí que es cierto que tenemos muchísimos recursos las empresas. Ten en cuenta que de las 102 bodegas que este año exportaron de Rías Baixas, 96 exportan a Estados Unidos. Con lo cual es un mercado no solamente en volumen, sino donde participan muchísimas empresas. Y sí es un mercado que nos da miedo. Nos dan miedo las políticas del presidente Trump, nos da miedo que la Unión Europea no haya conseguido todavía firmar ese acuerdo de comercio, porque sabéis que una de las bases fundamentales de ese acuerdo es la protección de las denominaciones de origen. Entonces, nosotros necesitamos estar protegidos en los mercados a los que vamos, porque esa protección te da esa confianza a la hora de vender. Pois do mundo do viño seguimos a falar e no bus e Camiño de Santiago irán da man neste 2018. O Concello de Cambados e a Asociación de Amigos do Camiño Portugués van colaborar nesta actividade no turística. Grazas a este acordo, as visitas enmarcadas nesta iniciativa comezarán o seu percorrido cunha pequena charla sobre as diferentes rutas de peregrinaxe que atravesan o Salnés. Cambados suma forzas para facer máis grande o seu Enobús. O Concello xa anunciara que a iniciativa nada ao abeiro do seu nomeamento como Cidade Europea do Viño repetirá este ano nos meses de xullo e agosto, pero desta volta contarán coa colaboración da Asociación de Amigos do Camiño Portugués. Cando toque visitar unha adega, pois a Fundación de Amigos do Camiño Portugués de Santiago que van a facer ali é pois unha charla, unha breve charla en torno a 10-15 minutos, explicarlle aos enoturistas, aos usuarios do Enobús, que por ese municipio donde está localizada a adega, pois por aí pasará a variante espiritual ou pasa a ruta Padre Sarmiento, e iso que queremos pois unha colaboración mutua de promoción. Deste xeito, Cambados aposta por aproveitar o importante tirón internacional dun recurso como o Camiño de Santiago, destacando as rutas que atravesan a comarca do Salnés. Colaborar pouco, porque realmente non se trata de unha conferencia sobre o Camiño Portugués, pero si decirlle que pasa o camiño, en que significa o camiño, que moitas veces a xente non o sabe, a pesar de que hai moita promoción, pero hai moitos que non o saben todavía, e sobre todo non saben a significación, non? Será un atractivo máis desta proposta na que neste 2018 participan máis de 20 adegas, case o dobre do ano pasado. Na primeira edición a iniciativa foi todo un éxito, con máis de 800 enoturistas. Para o ano que ven, pois iremos vendo en función dos resultados que teñamos este verán, pois veremos se a mellor pois aumentamos unha nova liña de buses, porque nos están pedindo xa as adegas, nos están pedindo máis visitas. Este ano que vai haber pois cada adega vai ter 2 visitas, unha no mes de xullo e outra no mes de agosto, e despois as adegas que teñan espumoso pois tendrán a oportunidade de facer unha cata no Museo do Viño, o sea que tendrán unha terceira posibilidade de promoción, pero algunhas xa nos están dicindo, claro, que lles parece pouco, non? Decir, que queren máis máis días, máis rutas, pero eso hai que ir pouco a pouco. Ademais das visitas ás adegas, repetirán as actividades do ano pasado, o marisqueo con Guimatur, a ruta pola Fundación Manolo Paz ou a visita ao Museo do Viño. No caso desta última, engadirase un atractivo extra, a cata dun escumoso de Rías Baixas. O Benegado Barbanza organiza un acto informativo en defensa das pensións públicas. Terá lugar este sábado en Boiro ás 8:30 da tarde. Na campaña de defensa da viabilidade do sistema de pensións están a desenvolver tamén outras medidas, como a solicitude da suba das pensións non contributivas.
O responsable da Comisión de Pensionistas da CIGA, Xosé Torres, e o deputado do BNG no Parlamento, Xosé Luís Rivas, participarán no acto moderado pola voceira nacionalista en Boiro, Raquel Suárez. Ademais da campaña informativa, o BNG do Barbanza xa presentou mocións en todos os concellos apoiando o mantemento do sistema público de pensións. Dende o BNG sí que creemos no sistema público de pensións. Para iso presentamos unha moción en todos os concellos que se debatirán nos vindeiros plenos, e a moción recolle unha serie de acordos nos que se propoñen unhas medidas nas que sí se constata a viabilidade do sistema público de pensións, como son a derogación das reformas laborais do 2010, o recoñecemento das xubilacións ordinarias aos 65 anos e unha serie de medidas que van nesta dirección, así como tamén pois a actualización das pensións en relación en base ao IPC. Para falar de todo este tema, o BNG da Barbanza organiza un acto que terá lugar o sábado día 14 ás 8:30 aquí no Centro Social de Boiro, polo que convidamos a toda a veciñanza a vir a informarse de como está a situación. A última das iniciativas presentadas polo BNG no Parlamento é a solicitude da suba das pensións non contributivas máis baixas en 100 euros. Estamos traballando para que as pensións non contributivas se melloren, non? Queremos facer propostas e no Parlamento de Galiza acabamos de presentar unha iniciativa relativa a subir en 100 euros as pensións non contributivas máis baixas, non? Cremos que cun orzamento de 40 millóns de euros, que non suporía ningún tipo de custe para as arcas da Xunta de Galiza, pois temos un orzamento de 9.000 millóns, estaríase contribuindo a paliar a pobreza que viven 40.000 galegos e galegas, non? Sobre todo en persoas que son xubiladas e, sobre todo, o sector feminino, non? Que son as persoas que padecen as pensións máis baixas. O alcalde de Boiro valora moi positivamente a reunión de traballo mantida co conselleiro de Política Social. O encontro serviu para facer repaso dos distintos servizos autonómicos dispoñibles no municipio, entre os que se atopan o servizo de atención no fogar, que se veu incrementado no último ano nun 25%. Vamos a disfrutar este ano dun 25% máis de incremento das horas no servicio, que son 45.000 horas máis para os ciudadanos que dependen dos servicios sociales, que é unha cifra importante, porque evidentemente se está premiando o bo traballo e a boa xestión, porque hai máis necesidades, e, por lo tanto, a Xunta prima os que executan ben os seus recursos, non como outros concellos da Marea de cidades importantes que non executan nin o 20% que lle dedican, non? Na xuntanza tamén se abordou unha nova actuación de mellora da accesibilidade na liña das que se viñeron desenvolvendo nos últimos anos, e que se prevé acometer de inmediato nun tramo da Avenida de Compostela, por un importe de preto dos 55.000 euros. É un proxecto importante que ven a complementar e acercar o que a accesibilidade á playa e ao mesmo estuario do río Coruño é esa zona importante que temos de ocio. O alcalde aproveitou tamén o acto para presentarlle ao conselleiro o proxecto de construción dun moderno centro de atención para persoas maiores na localidade. Unha ambiciosa iniciativa que resultou, segundo o rexedor, moi ben acollida por Rei Varela. Hai unha moi boa acollida, é un proxecto innovador, é un proxecto que non hai en Galicia, un proxecto de referencia. Nos evidentemente nos presentamos un proxecto non só para Boiro, estamos proxecto para atender a Boiro, pero que cubra as demandas de Boiro, que as cubre, e pois unhas demandas que exceden a Boiro. Evidentemente, as residencias teñen que ser rendibles dende o punto de vista do servicio e do custo do servicio, e nós o que ofrecemos é unha dimensión adecuada para que a Xunta a poda facer. Nós non pensamos en Boiro solo, cubre a necesidade de Boiro, pero pensamos en xeral en moita xente, porque non van a facer residencias por parroquias, non? E seguimos con máis cousas e hasta aquí unha nova edición da Gala de Afasal. O Auditorio de Vilagarcía vai acoller o vindeiro sábado este evento solidario organizado pola Asociación de Familiares de Enfermos de Alzheimer. A Gala anual de Afasal chega este ano cargada de ritmo. O evento vai reunir a moitos artistas da comarca co obxectivo de a organización de divertir e facer un espectáculo único. Creo que vamos a formar un abano moi extenso para facer unha gala, creo que moi digna, moi alegre, moi dinámica, e creo que a xente que vai ter un grato recordo, como sempre teñen un grato recordo das galas que facemos. Nós sempre dicimos que as galas que facemos son únicas, porque efectivamente non se repite nada. A veces os artistas ao mellor coincidimos algúns, pero son prácticamente cousas de estreos. A meirande parte dos artistas que van a actuar na gala pertencen á Escola de Música de Vilagarcía. Dende a organización salientan a súa boa disposición para colaborar co evento. Todos da Escola da Banda de Música de Vilagarcía.
que en canto se enteraron que estábamos organizando algo, xa chamaron eles e mira, nós queremos participar con isto, e montaron isto a propósito, o sea, non son grupos que en realidad non existen, están montados para isto. O Concello apoia un ano máis a gala de Afasal. Rabella pon en valor o traballo da asociación que a día de hoxe atende a 15 familias da comarca afectadas por esta doenza. A Gala Afasal é un clásico dentro da programación de Vilagarcía. Todos os anos a xente acude a apoiar a asociación, que ao final é do que se trata, de apoiarlos a eles, que fan unha labor tremendamente importante ao longo de todo o ano. Son a asociación de familiares de enfermos de Alzheimer, e eu aquí, pois a verdade que como afectada, ademais directa, porque teño un familiar moi cercano con esta enfermidade, pois penso que fan unha labor que realmente ten que continuar, que todos temos que apoiar. A gala vaise celebrar no Auditorio Vilagarcián, conducida por Diego Alcaide. As entradas teñen un prezo único de 5 euros. O Executivo ribeirense informou de que no último mes, despois de que a Policía Local reactivase a campaña orientada a poñer couto ás malas prácticas de algúns donos de cans, levanse denunciadas a unhas 10 persoas, na súa maioría por incumprir a normativa relativa a non recoller os excrementos dos seus animais na vía pública ou por deixar as súas mascotas ceibes. Dende o Concello informan de que, conforme a nova Lei de Protección e Benestar dos Animais de Compañía de Galicia, as sancións por estas conductas poden oscilar entre os 100 e os 500 euros se as persoas que as cometen non son reincidentes. Tamén foron denunciados os propietarios de outros 2 cans por molestias por ladridos nocturnos despois de que foran requiridos previamente e fixeran caso omiso a eses requerimentos como consecuencia da aplicación da ordenanza de ruidos. E alrededor de 40 alumnos de segundo de primaria do Colexio Praia Xardín visitaron esta mañá o Concello de Boiro. Ali tiveron ocasión de coñecer os distintos departamentos municipais, así como achegarse o funcionamento de cada unha das áreas das que depende a administración local. O alcalde, Xoán Xosé Dieste, recibiu os nenos no salón de plenos, onde escoitaron con atención os pormenores do funcionamento do órgano máis importante da vida municipal. O remate da visita, os escolares recibiron como agasallo un exemplar do libro Unha visita polo Concello con Baia, editado polo Goberno Municipal, con textos de Sergio Somoza e ilustracións de Rodrigo Chao. Arousa Norte acollerá en maio o Campeonato de España Infantil de Voleibol. Ao redor de 300 deportistas participarán na competición que se vai desenvolver nos 4 concellos da comarca. Entre o 16 e o 20 de maio celebrarase en Arousa Norte o Campeonato de España Infantil Masculino de Voleibol. Un total de 24 equipos disputarán ao redor de 90 partidos que se desenvolverán nos concellos de Ribeira, Pobra, Rianxo e Boiro, onde terá lugar a final. Un evento que se encadra dentro dunha política de atraer este tipo de celebracións a nosa comarca, que atraen xente, e, por suposto, tamén encadra dentro das políticas de cada un dos concellos de promoción do deporte e de vida sana e todo demais. Se celebrará os partidos nos concellos de Boiro, Ribeira e Rianxo, e a final será aquí no Concello de Boiro, efectivamente, non? Ademais da importancia deportiva deste evento, onde se dará cita á élite da base deste deporte, destaca a súa relevancia como dinamizador turístico, posto que se prevé que poida chegar ata a comarca a uns 800 visitantes. E isto, ademais de un evento deportivo, é un evento turístico dunha magnitude importante. Hai 300 e pico participantes e nestes campeonatos temos estimado polas experiencias anteriores que hai da media de 1,5 acompañantes por cada participante. Estamos falando de 800 persoas aloxadas en 5 días, máis de 4.000 pernoctas para a zona. O impacto económico, moitas veces, nos gusta vender o retorno das inversións, pero neste caso é real e medible, é dicir, é un impacto económico importante e de imaxe publicitaria da zona para a xente que ven. Polo momento aínda non está elaborado o calendario da competición. Haberá que agardar a que se celebren os campeonatos galegos feminino e masculino, previstos pro 21 e 22 de abril en Boiro. Dai sairán os representantes da competición nacional. E Ribeira prepárase xa para acoller a 13ª Gala do Deporte. Será este próximo venres no Auditorio Municipal a partir das 8:30 da tarde. No transcurso desta gala distinguiránse os mellores deportistas do 2017 a proposta dos propios veciños, clubes e outras entidades que quixeron propoñer os seus candidatos preferidos. Haberá un total de 23 nominados para 8 categorías. Entre elas destacan novamente a presenza de Ana Peleteiro, que volve figurar como aspirante a mellor deportista absoluta feminina, a mellor
Club optan o Xuventud Aguiño, o Club Remo Náutico de Ribeira, o Club Náutico Sport Videlgui, mentres que a mellor deportista absoluto masculino os nominados son Pablo Lijo Santos, Iván Parada Novo e Carlos Brión San Pedro. Durante a gala tamén se farán mencións especiais, neste caso a Miguel Pérez Paz pola promoción do Kempo, a Francisco Sieira Fernández pola súa traxectoria de dirixente deportivo á fronte do Carreira Club de Fútbol e a Asociación Ámbar pola organización da Carreira da Diversidade. Bueno, pois agora que toque facer unha pausa de contado, estamos de volta co Pontevedra das 10 con máis actualidade.